As recentes pintadas que se deron en elementos patrimoniais de Cambados puxeron en alerta o goberno local. Para evitar que estes actos volvan a acontecer, o Concello puxo en marcha unha campaña de concienciación nos institutos para que os máis mozos coñezan e respeten os monumentos da vila. Para que poidan, facer unha serie de traballos nas aulas, de formación, de defensa do seu patrimonio, que vexan o importante que ter o patrimonio que ten Cambados, que o identifiquen e, sobre todo, evitar estas actividades que hubo durante estes meses de pintadas en bens protegidos, que creemos que a mellor forma de traballar é con esta xente moza de 12 a 16 anos, conciencialos para que nun futuro non volvamos a ter estes atentados. A campaña durará durante todo o curso escolar e tamén permitirá que os mozos e mozas coñezan máis sobre a historia de Cambados. Entregouselle un tríptico informativo tipo cómic para que se fai moi ameno, con dibuxos, a verdade está bastante ben, porque son con dibuxos para a xente moza para que identifiquen. A parte ten unha guía do profesor, nesa guía do profesor lle explica para facer unha serie de actividades, para facer unhas actividades con nenos, con unha serie de preguntas, e a parte tamén ten unha parte audiovisual con 5 vídeos, onde poden poñer na clase os nenos para que vexan esos 5 vídeos da importancia de protexer o patrimonio. Os mozos e mozas tamén quixeron mostrar a súa opinión respecto ás pintadas. Entenden os grafitis como un modo de expresión e de arte, pero non en edificios históricos. Pois pareceme por unha parte ben, porque é como mostrar a arte da xente, pero por outro lado creo que deberían de facelo noutras zoas, por exemplo, coller un lenzo e poñelo no lenzo ou cualquiera maneira. Está bien que expresen su arte, pero hay ciertas cosas que generan conflictos, ¿sabes? Supongo que no puedes, si se considera patrimonio, es algo que lleva mucho tiempo allí, un monumento, algo histórico, no deberías alterarlo porque se debería conservar en su estado íntegro, ¿sabes? Tamén mostran a súa satisfacción pola posta en marcha desta campaña que lles permitirá afondar máis na historia da súa vila. Parece perfecto, porque coñecer a historia do teu pobo, que ao fin e ao cabo para min parece moi boa idea. Bueno, al final la historia es importante y sobre todo para la gente que vive en Cambados y no lo conozca, pues está bien que se dé a conocer zonas históricas ou puntos emblemáticos de la ciudad. Aproveitando esta campaña, o Concello presentou 2 proxectos municipais para restaurar o patrimonio. Un será a restauración do lavadoiro da Rúa Nova e a outra será a restauración da fonte da praza de Alfredo Brañas.